Son as 10:27 da mañán. Hoxe, antes de meternos en programa festivo, no programa de eventos das festas Sampaio que arrancaron onte, antes de falar cos seus protagonistas, imos a falar dunhas xornadas que se están a celebrar dende o pasado mes de xuño, dende este mes de xuño, dende o pasado día 15, quería decir, e que rematan xa para a vindeira semana, o 3 de xullo concretamente. Estamos a falar das primeiras xornadas xurídicas da Federación pola Igualdade das Mulleres da provincia de Pontevedra. Desta federación xa nos ten falado Quim Llobet tamén no seu momento. E hoxe, estas xornadas están organizadas a través de FEMUPO, coa colaboración do letrado do Ilustre Colexio de Abogados de Pontevedra, don Manuel Varela, que temos ao teléfono. Moi bo día. Hola, bons días. Que tal, como estás? Pois moi ben, afortunadamente, gracias. Bueno, pois vamos a falar destas primeiras xornadas que andades aí polo Ecuador, máis ou menos das mesmas. En que consisten as xornadas xurídicas? Cal é a temática principal ou cal é a liña de traballo aquí? Sí, básicamente a liña de traballo é violencia de género, non? Isto surxe como un proxecto dun magistrado que se dedica, un magistrado de violencia de género en Madrid, e está facendo unha serie de ponencias e ciclos de conferencias ao lado do territorio en distintas institucións. Entón, eu que formo parte dese proxecto, estou desarrollando aquí en Galicia, concretamente, con FEMUPO, que é a súa integrante Quim Llobet, e yo propuxen como algo interesante por la materia, non? Desde FEMUPO o acolleron moi ben, e non só desde FEMUPO e as asociacións que integran a federación, sino que se lle dou visibilidade tamén a outras institucións, como son os centros de información no muller que hai nos distintos concellos, e a verdade que, fixamos un grupo de asistentes moi interesante. Por outra parte, os ponentes, non, os compañeros todos que estaban neste proxecto, hai xente que ten vinculación directa con esta materia, e, pensamos que era algo que podía ter éxito, e a verdade que o está tendo, sobre todo, pola propia demanda que ten a sociedade neste ámbito, nesta problemática. Hai que aclarar que, evidentemente, debido á situación na que estamos, todas estas xornadas se están celebrando online, non? Non son presenciais. Non, son todos online a través da plataforma Zoom. A verdade que é outro reto, non? Sobre todo porque te afrontas ou diante de algo que novo, que non coñeces, que te saca desa zona de confort, que non sabes cuestións técnicas as que non estás acostumbrado, non sabes se iso vai a funcionar, se vai a cortar no medio da sesión. Ao final todo funciona, afortunadamente, e a verdade que estamos moi encantados. A aceptación, a xente, a hora de formarse, prefieren este tipo de plataformas precisamente porque poden estar traballando ou poden estar e aprendendo, non? Entonces, de verdade que a acollida da formación, deste tipo de formación, interesante e, estamos moi contentos. De feito, hoxe tedes a celebración dunha desas xornadas e a traballar o que chamastes o bloque 5, non? Que tipo de traballo se vai a facer hoxe? Sí, estructuramos o ciclo de ponencias, estructuramos 7 bloques. 5 dedicámonos á materia penal, a implicación toda penal neste ámbito, e 2 bloques os dedicamos á materia civil. Que significa isto? Pois, no ámbito penal, cando se produce un tipo penal, ou porque se dá violencia nun ámbito doméstico ou con unha víctima, con unha parella, isto deriva nunhas responsabilidades penales, que significa que, ao final, o que vamos a ter unha serie de consecuencias de tipo de privación de libertad. No ámbito civil, hai outro tipo de consecuencias, non? Que pasa cos fillos menores, que pasa neste momento se estamos nun trámite de separación. Todo isto se distribuye estes 2 bloques, non? Que para ver as consecuencias penais, para ver as consecuencias civis. Dentro dos bloques penais abordamos desde os orígenes, desde a propia temática, desde as casuísticas de violencia de género, hasta, concretamente, o que vamos a tratar hoxe, que son os tipos de delitos que se poden dar, os concursos de delitos, porque moitas veces en violencia de género podemos ter ese delito como nuclear, pero accesoriamente hai outros tipos de delitos, non? O que nós chamamos xurídicamente concurso de delitos, e estos delitos que penas le levan aparelladas, non? Non é o mismo que estemos ante un delito leve que o que estemos ante un delito grave ou un delito, en función do tipo de delito, ten distintos tipos de penas. Eso que vamos a abordar hoxe.
Se abordamos eses son anteriores, tamén moi interesante, porque son as órdenes de protección e sobre todo por as consecuencias, ¿no?, que hai en materia de proba, e, bueno, intentamos que os operadores xurídicos, digo que non son, porque estas asociacións hai moita xente que está asesorando a víctimas de violencia, pero non teñen un perfil xurídico, e que teñen que saber que o importante é esa proba, non? Esa como temos que chegar ao xuiz, como temos que chegar ao xulgado para que unha orden de protección prospere e a mellor despois finalmente pois que sea xuiciado por o delito cometido e que non decaiga ou que non prospere pois non temos prova, non? Oye, xa respondiches antes un pouquiño, se falaches deches algún detalle sobre como están a recibir os asistentes, as asistentas toda esta información que estades ofrecendo dende estas ponencias. Pois mira, a verdade eu estou agradecido nos dous sentidos, tanto no sentido dos ponentes como no sentido dos asistentes, porque é unha materia que cando ti propós, non, aos compañeros ou aos xurídicos a traballar nesta materia, a verdade que ten unha gran acollida. Pero tamén é verdade que neste caso, ainda que o que hai detrás nos centros de información son todo profesionais, o interés foi o mismo. Tuvemos que cortar as inscripcións porque sabes que estas plataformas, bueno, por lo menos eu na versión na que estou contratado teño hasta 100 asistentes e sabemos que pode empezar a plantear problemas de técnicos a partir dun X números de 70 asistentes. Entón, o que tuvemos que facer foi cortar aí as inscripcións porque precisamente por este medo, non, de que poida decaer. Entón, puxemos como corte un número de 70 e a verdad que, bueno, está completo desde o inicio, o sea que a acollida foi excepcional. Bueno, que ben, non? Ademais, isto permite este formato, digamos, de ponencias permite a asistencia de profesionais que o mellor non podrían achegarse tamén, non? Quero dicir que... Sí, por suposto, porque che comentaba antes, os participantes, a verdad que temos 28 ponentes, a maioría deles son pois fiscales, son xuíces, e todos están pois en distintas partes do territorio, ou en Cataluña, en Canarias, en Murcia, e isto permite esta participación destos profesionales que están, pois que son profesionales desta materia e que están en contacto todos os días, que nos poden aportar experiencias. De outra forma, facer un evento ou facer un ciclo de ponencias como estos, tendo que trasladar a xente desde fora, que estou seguro que participarían igual, pero non deixa de supoñer un coste que pues, sería un coste mellor pues, para a propia federación, un coste para... Bueno, isto creo que é unha vía pois boa para levar a cabo este tipo de... Que ben. Bueno, a mágoa é o terceiro tempo, non? O café de despois. Perdón? Digo que a mágoa é non poder celebrar o terceiro tempo, o café de despois da ponencia, verdade? Sí, a mellor pois ou esa inmediación que che dá, non, que era xente diante, as propias preguntas que se formulen pois ou crear esos foros participativos, que eso, bueno, pois vai de outra forma, non? Pois se trasladan esas preguntas e é diferente, sí, pero sí que é verdad que a presencia non é insustituible. Desde logo. Bueno, quedan unhas, vamos a ver, estamos a 25 de xuño, queda a xornada de hoxe máis 3 máis. Si che parece, Manuel, vamos a concretar, xa concretaremos o día e hora, pero podemos facer, cando rematedes, unha valoración, pois xa de todo o programa que organizaste, si che parece, claro. Por suposto, sin problema ningún, estou a vosa disposición e tamén, se queredes, pois, falade con Quín, que vos é unha invitación para a clausura, se tenes interés na clausura, que creo que, bueno, que vai a ser un acto bonito. Perfecto. Don Manuel Varela, moitísimas gracias por atendernos. A vos, que por teñas, darme audiencia. Que teñas bo día. Gracias. Un saludo, bons días. Don Manuel Varela Don Manuel Varela Rivadulla é letrado do Ilustre Colexio de Abogados de Pontevedra, que nos falou pois destas primeiras jornadas organizadas por FEMUPO coa súa colaboración e que arrancaron o pasado 15 deste mes de xuño e que rematarán o 3 do vindeiro mes, pois ven sendo para a vindeira semana xa.